pasar. Equipar os edificios dos cascos históricos das cidades con enerxía solar era misión imposible. A Unión Europea considera estes espazos como zonas de exclusión, un impedimento co que quere rachar a pontevedresa María Casero. Ela deseñou un prototipo de panel solar de menor tamaño que se pode instalar en calquera fiestra. Deseñou un diseño industrial para que se poda manter pola parte de dentro das fiestras. Creo que fai esa peculiaridade que sen cambiar unha lei a nivel de Europa podase utilizar nun casco histórico. Eu non inventei a pólvora, os paneis fotovoltaicos están inventados, pero había cuestións que dándolle unha volta cubríase, por decirlo de alguna maneira, un nicho de mercado. Casero bautizou o proxecto como Lumen, nace ou da súa propia experiencia, cando quixo buscar alternativas enerxéticas para a vivenda que a súa avoa ten na zona vella pontevedresa. Pensionistas, unha factura da luz de 500 e pico euros, outra de 700, pois te podes imaginar. Entón, empecei a desarrollar uns pequenos prototipos caseros, rudimentarios, pero que sí, que efectivamente, tras as fiestras, por lo menos para unhas lampariñas, para cargar o teléfono. Ademais dos paneis solares, o sistema conta cunha torre de transformación que se encarga precisamente de converter a enerxía solar en eléctrica. Co equipamento axeitado, podería cubrir por completo as necesidades dunha vivenda. Ti vas a factura da luz e aí te poñen o consumo que ti tes. Entón, en base ao consumo, e dependendo da independencia enerxética que queras, a lo mejor xente que di, pues mira, eu quero a nevera, a cociña, a vitro e as luces. O seu funcionamento está garantido mesmo nos días nubrados. Casero asegura que os paneis captan enerxía suficiente para abastecer a batería. Funcionan con baixa radiación. O que pasa que se lle melloras un cristal que amplifica unha serie de cuestións e demais, pois melloras eso. Pero xa hai paneis con este tipo de célula que xa sin ese tipo de melloras funcionan con baixa radiación. Eso é algo que xa está aí. Ademais, trátase dun sistema transportable totalmente reciclable. Actualmente esta emprendedora ultima os trámites burocráticos para comezar a comercialización dos paneis, chamados a levar a enerxía solar a puntos que até de agora a normativa mantiña na sombra.